Bueno, bienvenidos a un capítulo más. Hoy vamos a hablar de hongos, de micología y vamos a hablar de sus beneficios medicinales, de las últimas investigaciones. Vamos a hablar de los tipos de hongos que hay también por aquí en el ecosistema de la comarca. Así que nada, quedaos hasta el final de este podcast si queréis saber pues, los tipos de hongos que hay y sus beneficios que puede haber aquí y bueno, los mitos y todas las historias. Por eso tenemos aquí a un divulgador micológico que se llama Rafa. Rafa de apellido. Buenas tardes, Rafael Castro Bahamonde. Rafael Castro Bahamonde, que bueno, llevas 20 años más o menos dando recorridos micológicos aquí en la comarca, te has formado como ingeniero forestal, ingeniero agrario. Agrónomo y bueno, sí. Muy bien. Nada, quiero preguntarte primero, que si es cierto, o si esto es un mito, ¿no? Si hay tipos de hongos que pueden fortalecer el sistema inmunológico. Bueno, eso quero dicir, non é algo que haya que discutir, eso está demostrado que hai un montón de especies de fungos comestibles que moitas son de consumo habitual na dieta, por exemplo, Cantharellus cibarius, a shiitake, esta famosa seta xaponesa que está a disposición da xente nos supermercados e todo eso, pois que teñen propiedades de fortalecemento do sistema inmunolóxico e en xeral propiedades que melloran a saúde das persoas a distintos niveles. Despois, a outro nivel, que a industria farmacéutica use fungos para producir medicamentos, eso xa é, bueno, desde que Alexander Fleming descubriu a penicilina, non? Ou redescubriu a penicilina, porque o penicillium, o fungo que produce a penicilina, que produce este composto que é antibiótico, non? Xa era usado desde a Idade Media, ou seguramente desde que home é home, para curar feridas na pudrición do pan, non? Este pan que se pon azul, que bota o valor ou o mofo, este azul, pois si, ese composto xa era usado para tratar feridas de guerra e feridas que se iban producindo desde tempos moi antigos. Despois, sí, o sea, estamos hablando de antes de Cristo. Xusto. Despois, Alexander Fleming, pois, bueno, todos sabemos a historia, non? De tal, guardando cultivos no mismo caixón que tiña un canapé que se levara ele, un bocadillo, un sándwich que se levara ele, que se lle pasara e tal, sí. Viu que os cultivos bacterianos desaparecían e atribuiu as propiedades do fungo ese que estaba actuando no pan e sintetizou a penicilina do fungo penicillium, non? Claro. Pero hoxe en día estánse sintetizando un montón máis de compostos de distintas especies de fungos con propiedades farmacéuticas de todo tipo. Estáse descubrindo novos fungos que sí que se poida atribuir medicinas, compostos que sexan, non? O sea, isto cada vez... Sí, non é que se descubran novos fungos, quero dicir, a micoloxía lle falaremos máis adiante, porque é que ao mellor xa deberíamos empezar por contextualizar, non? Definir que é un fungo, que é unha seta, que non é o mismo... Que é un fungo? Que dirás que é un fungo? Un fungo é un organismo vivo que pertence ao reino fungi, é dicir, non é un animal, non é unha planta, non é un protista, non é... Sí. Si entendemos que a natureza está dividida en 5 reinos, pois hai un reino que é o reino fungi, o que pertencen aos fungos, non? Habitualmente, a xente na botánica tradicional, quer dicir, cando Linneo, cando todos estes botánicos empezaron a clasificar a natureza e todo eso, englobaron os fungos dentro da botánica, dentro dos vexetais. Por qué? Porque, bueno, nacen da terra as setas, son estáticos, non se moven, bueno, compartían unha serie de características cos vexetais, non? Pouco a pouco isto foi evoluindo e foise vendo que teñen características moi similares aos animais por outra banda, non? Por exemplo, nun fungo, se o analizamos a un nivel microscópico, vemos que as paredes celulares dos fungos, as células que compoñen os fungos, a súa parede celular, non está composta de celulosa, como están nos vexetais, non? Sino que está composta de quitina, que é un composto que se atopa, por exemplo, nos exoesqueletos dos insectos. É dicir, que se analizamos estructuralmente un fungo, ao mellor estaría máis próximo a un insecto
que a unha planta, non? Por outra banda, comparten cos animais, con nós, por exemplo, o seu carácter heterótrofo, é dicir, non son capaces de alimentarse como fan as plantas, non son productores de materia orgánica. Unha planta, como todos sabemos, non? As plantas son capaces de captar os minerales do chao, do sustrato donde viven, collen sustancias minerales que non son orgánicas, son nitróxeno, fósforo, compostos minerais que están no chao, pois eso son capaces de collelo, misturalo con auga e despois nas follas a través da fotosíntesis, o proceso este que todos coñecemos, non? Que requiere da enerxía solar, pois con enerxía solar transforman sustancias minerales en materia orgánica. Eso fan as plantas, porque son productores de materia orgánica. Os animales non somos capaces de facer eso, necesitamos alimentarnos de materia orgánica existente, de plantas, de outros animales. Pois os fungos son como a nós, non son capaces de producir o seu propio alimento, necesitan alimentarse de materia orgánica xa existente. Podríamos decir que un hongo se parece máis a un ser humano que a unha planta. Nese aspecto, sí, na alimentación, sí, por exemplo. Sí. E despois, como o fan? Pois fano de moi diversas formas, porque outra das características dos fungos e do reino fungi é a diversidade. Quer dicir, son moito máis diversos probablemente incluso que os animales, que sabemos que, animais, pois, desde un pequeno insecto hasta un elefante, non? Ou unha balea, hai de todo, non? Pois os fungos igual, desde organismos unicelulares, como son as levaduras, por exemplo, que son fungos, non? E son unicelulares, unha sola célula, pois hasta o organismo vivo máis grande do planeta é un fungo. É un fungo do... Con máis diversidade, non? De máis especies, máis tipos. Sí, pero estouche contando ahora que os fungos, non? Distintos tipos, grupos de fungos, non? Pois van desde seres unicelulares hasta o organismo máis grande do planeta vivo, na actualidade, é un fungo. É un fungo da especie do xénero Armillaria, que ocupa un bosque enteiro de Estados Unidos, é todo o mismo organismo, hectáreas, kilómetros cuadrados, ese chao está ocupado todo por un solo organismo que é un micelio do xénero Armillaria. É o organismo vivo máis grande que existe no planeta Terra, é un fungo. E cantas hectáreas son? Pois non sei exactamente o número, mirando nas redes... Como se chama? Armillaria gallica. E mirando o organismo vivo máis grande do planeta Terra. Pois ese fungo ocupa... Máis que cualquier animal como unha ballena azul... Imagínate, unha balea azul, pois quanto pode ter en metros, non? Mediríamola en metros, non? Pois non sei cuántos metros pode ter de largo. Estos son kilómetros cuadrados. Madre mía. Ou hectáreas, centos de hectáreas, non? Que é un solo organismo que ocupa todo ese tal. E está debaixo da terra, coexistindo co bosque, non? Pois entonces, si vemos esa grandísima diversidade, dámonos conta de que despois os fungos son capaces de adaptarse a un montón de ecosistemas, un montón de formas de vida, pois hai desde patóxenos peligrosos como aspergillus, non? Todos conocemos o fungo aspergillus, non? Un quirófano, de repente inféctase de aspergillus e teñen que pechar certos quirófanos de tal, é un fungo, vale? Un patóxeno humano. Os fungos que nos podemos infectar nun vestuario se non temos cuidado, non? Son fungos con sandalias e parasitan ao ser humano, non? Pois fungos patóxenos das plantas, fungos que son, teñen mil facetas os fungos das que teríamos que falar. Entón, vamos a ver, que é un fungo? Un fungo é un organismo do reino fungi, vale? Certos grupos dese reino, como son os basidiomicetes, os ascomicetes principalmente, son fungos que para reproducirse producen setas, vale? Moita xente confunde seta con fungo. De feito, en castelán, os boletus, no País Vasco, por exemplo, chamanlle hongos, non? Hongos, que fungos, non? Pois non é o mismo. A seta sería o corpo de frutificación do fungo, vale? É como se nós temos unha árbore e certas veces ao ano bota froitos, mazás, por exemplo, non? Pois unha mazaira unha vez ao ano bota mazás, cual é a misión das mazás? Dar de comer. Non, a función das mazás é reproducirse.
é a reproducción da árbore, é albergar as sementes para que esa árbore teña descendencia e transmita o seu ADN. Vale, sí, continuar el ciclo vital de la especie. Xusto, esa é a función. Despois que nos comamos a mazá, pois é unha ventaxa evolutiva das mazairas, pois que lle dan unha recuberta carnosa, non, e alimenticia para os animales, e os animales, como se alimentan desa parte de fora, dispersan as sementes moito máis lonxe do que a planta podría facer por si mesma, non? Vale. Bueno, pois os fungos fan o mesmo. Estes grupos de fungos, digamos, os máis evoluídos, como son os basidiomycetes e os comicetes, producen as setas, os cogumelos, para dispersar as súas esporas, non? Sacan eses corpos de frutificación ao aire, non? Por encima da terra, os fungos viven debaixo da terra, estes fungos, os micelios estarían debaixo da terra, e as setas o que fan é dispersar as esporas ao aire, esas esporas cas corrientes ascendentes suben hasta capas altas da atmósfera, móvense cos ciclos das nubes, e despois, cando hai precipitacións, acaban caendo pois, en sitios superdistantes. Esa explicación de que as especies de fungos sean as mismas ou moi parecidas en casi todo o planeta, dependendo de tipos de sustrato ou de tal. Encontrámonos basicamente, imagínate, as mismas especies que hai aquí, pois vainas a ver en Rusia, en Finlandia... Poden estar en cualquier ecosistema, en cualquier hábitat. Sí, porque teñen unha capacidade de dispersión moi grande. Despois as esporas caigan en sitios onde non son viables. Pues nós, por exemplo, aquí en Galicia non temos especies que requiren solos de tipo calcáreo, non? Solos con un pH alcalino. Vale. Porque nós temos solos que son ácidos. Entonces, pues, hai especies que hai no País Vasco, por exemplo, e aquí non salen. Pero é polo tipo de chao, non é porque non cheguen as esporas. As esporas chegan, o que pasa é que despois o sitio non é viable. Bueno, entonces, seguindo con este argumento, que penso que xa me estou estendendo demasiado, seguindo con este argumento, os fungos produtores de setas non son fungos unicelulares, corresponderían a outro grupo, fungos que se chaman filamentosos. Eses fungos filamentosos teñen o corpo digamos, vital dese organismo, o corpo do organismo está formado por hifas, que son como unha especie de filamentos de células longitudinais, non? Que se agrupan formando como tubiños moi largos, e todas esas hifas vanse enguedellando unhas cas outras e forman o que chamamos o micelio, que é o corpo do fungo. Realmente o fungo é o micelio, está debaixo da terra. Se alguén aficionado a coller setas... Como se fora unha raíz, a raíz. Sí. Basicamente podíamoslo identificar cunha raíz. Se nós arrancamos unha seta, por exemplo, moitas veces vemos que ten unhos filamentos blancos, non, que siguen por debaixo da terra, ese é o micelio. E ese vive aí durante anos na terra e en certas épocas do ano produce setas. Vale. ¿Qué podemos decir de los componentes para salvar los ecosistemas de algunos bosques que tienen los hongos, ¿no? Como los contaminantes? O sea, ¿ayuda a eliminar la contaminación de los bosques? Sí. Vale. Unha das funcións máis importantes dos fungos nos ecosistemas, bueno, moitísimas e moi importantes, non? Pero unha das máis importantes é a de descompoñedores de materia, vale? Si non existiran os fungos nos ecosistemas, eses complexos que temos seguramente todos oístes falar da cadena trófica, non, dos ecosistemas, vale? A enerxía e a materia vaise transformando, non? Pois as plantas producen a primeira materia orgánica, despois son os seres que se alimentan de plantas, que son herbívoros, pois hai uns depredadores que se alimentan, bueno, pois todos estes seres chega un momento que se lle acaba a vida, non? Morren por distintas tal, como eso volve a convertirse en materia inorgánica para que se volvan eses componentes a poñer a disposición das plantas e o ciclo da vida siga. Pois, gracias aos fungos, que son os que descompoñen esa materia, volven a incorporar ao chao e permiten que o ciclo da vida continúe nos ecosistemas e que se recupere esa materia e esa enerxía. É certo tamén que los hongos en los bosques sirven de comunicadores entre los propios árboles para hacerlo como de un solo... Eso é interesantísimo, e é algo que é moi bonito que o sepa a xente, non? Unha das maneiras de vida dos fungos é a simbiosis con árbores, eso chamámoslle fungos micorrícicos, non? É dicir, o que che decía eu, o micelio do fungo está interconectado cas raíces das árbores e das plantas do bosque, non? E aí prodúcese un intercambio. O fungo, como vos dixen antes, non pode vivir do que hai na terra, necesita vivir de materia orgánica. Esa materia orgánica proporcionanlle as plantas, non? As plantas danlle
compostos orgánicos, que, bueno, exudados radicais, que son basicamente hidratos de carbono e tal, danlle, o alimento do fungo dallo a planta. Sí. E o fungo correspóndelle, proporcionándolle a planta elementos que pola súa maneira de estar dispostos no chao, o árbol non sería capaz de acceder a eles. É dicir, fan un intercambio, é unha relación de simbiosis, que é unha relación... intercambio de información, Exacto. basicamente. Bueno, por hora de simbiosis, vámonos a quedar aí. Que eso era o que sabíamos hasta ahora, non? Hasta ahora sabíamos eso, que de feito nos viveiros intentan que a planta xa veña micorrizada con fungos porque é máis viable, porque as árbores acceden a elementos químicos que lle fan alimentarse millor, crecer máis rápido, eso sabíamoslo hasta ahora, pero que ahora ven a novedad, yo que tú me preguntas, que vexo que estás moi ben documentado, non? Bueno, ahora descubriuse que esas hifas, esos micelios que conectan a distintas plantas, non, do bosque, porque intercambian materia orgánica, intercambian alimento con varias árbores, ao mesmo tempo transmiten impulsos eléctricos que lle valen as árbores para comunicarse unhas coas outras. É dicir, estarían funcionando nun bosque dunha maneira moi semellante ás redes neuronales que temos a xente no cerebro, non? Wow. Transmiten a través deses impulsos eléctricos, transmitirían mensaxes entre árbores. Isto... O sea, que funciona como un solo organismo. Como un solo organismo, todo o bosque. Bueno, pero eso é algo que temos que entender. Eso é algo que temos que chegar todos, porque é unha conclusión que nos ven de moi atrás, vennos de toda a cultura. Quer dizer, a Terra como ser vivo no seu conxunto ou como sistema único, eso é unha conclusión a que temos que chegar antes ou despois como civilización. Claro. E nós formamos parte dela. Quero dicir, se nós non cuidamos a Terra, estamos nos prexudicando a nós mesmos, porque todo o que hai no planeta é un sistema que actúa por sí mismo. Por sí mismo. E todo está interconectado, e todo está relacionado. Entón, sabemos que a falta de biodiversidade nos ecosistemas vai a producir enfermedades nas personas, e plagas, e tal. Entón, vemos que como todo nos acaba afectando a nós, e nós somos un máis dentro do planeta, somos unha especie máis dentro dun planeta que está vivo e que todo está... Por distintas circunstancias, o home chegou a un nivel tecnolóxico que lle fixo pensar, para min falsamente, que estamos por encima da natureza, que somos os dueños, que somos os que manexamos todos, que podemos dominar, que podemos... Vemos que moitas veces creamos desequilibrios que nós mesmos non somos capaces de arreglar despois. Que sí, además que nos acaban afectando e que nos acabamos perxudicando a nós mesmos. Nos autosaboteamos, así. Cuanto antes cheguemos á conclusión de que todos somos un ca natureza, non? E todo isto nos lo acaba... Cuanto máis avanza a ciencia, máis se reafirman as creencias que tiñan os povos de antigüidade que vivían en equilibrio ca natureza, non? Entonces, vemos que acabamos chegando á conclusión do que nos engañamos nós mesmos pensando que non. Chegamos a un momento de tecnoloxía, da revolución industrial, que nos crimos que éramos superiores a todo, que éramos os... Claro, porque además no es algo solo por el cambio climático, ¿no? Sino también por temas ya médicos para nosotros. O sea, si estamos eliminando tipos de hongos que nos pueden ayudar a curar enfermedades, quiero decir, nos estamos autosaboteando de forma ya, pues... Está claro. Moi automática. Nun ecosistema en equilibrio non existe o fenómeno plaga, vale? Claro. O que conocemos como plaga ou como enfermedade ou tal, eso non existe. A plaga existe na agricultura, cando nos eliminamos un ecosistema para implantar un cultivo nun sitio, vale? Entonces aí veñen as plagas. Pero nun ecosistema que está en equilibrio, o propio equilibrio xa o indica, non existe ningunha poboación dos organismos que viven nese ecosistema pode crecer hasta un nivel que prexudica as outras, porque se autorregula. Hai unha lei ecolóxica que se chama o complexo depredador-presa, non? Que dice que se tú tes dúas poboacións, unha de depredadores e outra de presas, nunca pode haber tantos depredadores que extingan a presa, porque entonces extinguiríanse eles tamén, non terían que comer. Claro, entre ellos mismos. Exacto. E a presa nunca pode subir tanto, porque cando hai moita presa, hai máis alimentación disponible e o depredador tamén sube. Entonces, eso represéntase nunha especie de curvas que van subindo, e ao final acadan un equilibrio, onde as dúas poboacións se equilibran. Bueno, pois iso pasa na natureza sin que o home interveña. Bueno, pero hai tamén unha selección natural, ¿no? Quiero decir, hai muchas cosas que desaparecen porque, bueno, al final no se reproducen entre ellas para salvar su propia existencia, ¿no? Bueno,
Non o sei. Non ha habido casos de estas historias, non? Extincións por casos sempre, quero dicir, nos ecosistemas o equilibrio é a tendencia natural en un ecosistema cando non hai intervención humana, non? Vale. Pero despois sí que hai sucesos catastróficos que o volven a desequilibrar. Quero dicir, un ecosistema natural, pois, por exemplo, imagínate, non habería, se non houbera especie humana no planeta, vale? Teríamos pois, bosques clímax en todos os sitios. Ou vegetación clímax, non ten por que ser bosque, vaya, porque moitos sitios polas condicións, a vegetación, o estado clímax natural, clímax, refírome ao nivel de evolución máis alto que poda acadar a natureza. Bueno, pois non é un bosque, pois sería un ecosistema, unha sabana ou o que fora. Bueno, un volcán erupciona, destrue todo, catastrófico, bueno, volvese outra vez a propia natureza, volve a recuperar isto co tempo. A natureza ten os seus períodos e os seus espacios que moitas veces non son compatibles ca mentalidade humana, porque nós vivimos o que vivimos, non? Entonces xuzgamos un pouquiño o tempo pola nosa percepción do tempo, non? Pola historia humana. Estamos falando de tempo xeolóxico, pois podemos falar incluso de millóns de anos, podemos falar de cousas que ao mellor non son abarcables pola mentalidade humana actual, non? Claro, e ahora, volviendo a los hongos, porque además yo creo que vamos haciendo, hay algo más ampliándolo. La relación de los hongos y las abejas, quiero decir, o sea, ¿es cierto que los hongos pueden salvar el ecosistema de las abejas, que es tan importante para nuestra propia vida tamén? Sí, bueno, non é certo, realmente, quer dizer, non o podemos afirmar xa categóricamente, pero sí que hai uns artigos que precisamente hoxe estuven lendo un deles, que investigacións, que aparte son de uns investigadores catalás, que sí que descubriron que, bueno, tú xa sabes que as abellas é un organismo importantísimo para o planeta, non? Superimportante, pola polinización, non nos poderíamos alimentar sin non houbera abellas, non? Bueno, están moi amenazadas por desequilibrios naturales, teñen uns patóxenos pois moi importantes que están moi amenazadas, bueno, por cambio climático, pola contaminación, por moitas cousas, bueno. Pois descubriuse por estes investigadores catalás que certas colmeas de abellas que se alimentan de micelios de fungos adquiren unha resistencia aos patóxenos moi superior ás que non teñen esta fonte de alimentación. Porque os fungos, como che dixen eu, son uns organismos super diversos que se adaptan a casi todo, bueno, como patóxenos son terribles, quero dicir, eu empecé cando estudiaba as miñas carreiras, non, tanto forestal como agrónomos, como non sei que, abarcábamos, o sea, chegábamos aos fungos como patóxenos, non? Que cando estudiabas fitopatoloxía, pois chegabas aos fungos, a tinta do castiñeiro, ao mildeu, a estas plagas terribles que amenazan os cultivos, como patóxenos son terribles. Algo amenazante e negativo. Algo amenazante e negativo para a agricultura, non? Para a agricultura como tal, claro. Despois ves as outras facetas dos fungos, non? Como micorrizas, como todas as súas facetas que a balanza é totalmente positiva, non? Nos ecosistemas, bueno. Pois os fungos son capaces de sintetizar uns compostos, pois que igual que son interesantísimos para a medicina, para a tecnoloxía, son interesantísimos pois para un montón de funcións, quero dicir, económicamente a laboura que levan facendo as levaduras en favor da alimentación humana ao largo da historia é tremenda. Non habería cervexa, non habería pan, se non fora polos fungos, porque as levaduras son fungos. Claro. Entonces todos os alimentos fermentados e todo o que o home fixo que aprendeu a facer a fermentación para poder conservar alimentos que había nunha temporada de moita abundancia ao largo de todo o ano, sin os fungos non sería posible realizar as fermentacións e non habería todo isto. Bueno, pois volvendo ao teu tema das abellas, descubriuse que certos fungos saprófitos que se alimentan de materia morta das árbores, pois as abellas acudían a estas árbores e alimentábanse de micelio destes fungos. E ese micelio tiña un poder bactericida e fungicida que curaba as abellas das súas enfermedades. Entonces, estas colmeas que tiñan acceso a esa fonte de alimentación, pois tiñan unha resistencia aos patóxenos moito máis alta. Entonces, de aí vai a salir, ou salirá probablemente, pois un montón de melloras no tratamento dos problemas das abellas. Claro, sí, porque
Es cierto que las abejas debe ser el animal más importante para nosotros, ¿no? Para nuestra propia existencia. Probablemente sí, pola súa función polinizadora, non só pola produción de mel ou de cera ou todo eso, sino pola función polinizadora. Hai un montón de cultivos que dependen dos insectos polinizadores, non? Isto viuse claramente na agricultura industrial cando en moitísimos invernadeiros están acudindo a poñer colmeas dentro do invernadeiro, non só de abellas, sino tamén de abellós ou de outros insectos con capacidade polinizadora, porque as plantas dependen deles para reproducirse. Claro, pues es increíble, porque parece que los hongos incluso están ahí para salvarnos a nosotros, ¿no? Exacto. Bueno, están quizá para salvar el ecosistema en general, porque si se usan también como una forma de red neuronal entre los árboles, si salva a las abejas y a nosotros nos ayuda a nuestro sistema inmunológico, quiero decir, es algo que hay que preservar. ¿Hay posibilidades de que quizá los hongos puedan cambiar su forma de gestionar esto a medida que nosotros nos aprovechamos de sus beneficios y los recolectamos sin saber quizá muy bien qué estamos recolectando? Sí, desgraciadamente sí, porque está demostrado por moitos estudios, non? Nos fixemos algún deles aquí na comarca de sobreexplotación de fungos, de especies que son comercializadas. Vamos a poñer o caso concreto do Boletus pinófilus, non? Típico boletus. É o Boletus o dos pinos, o que máis se comercia con el probablemente na comarca, y que aquí non? en la comarca es lo que más se encuentra, ¿no? Sí, Los bueno, boletus. desgraciadamente cada vez menos e tal, pero sí, empezouse quizás non foi a primeira seta que se empezou a comercializar, porque ahora sabemos que nos anos 20 hubo un comercio moi grande do cornizó, que este fungo que parasita as espigas do centeo, que é moi conocido porque del sintetizase unha molécula moi parecida ao LSD, non? De tal, con fines farmacéuticos empezou a haber un comercio moi grande en Europa. No es la psilocibina. Non ten nada que ver. Este é unha especie de corno negro que sale na espiga do centeo, é un fungo. Bueno, pois hubo xa mercado en Galicia do cornizó, que se chama en galego, deste parásito do centeo, pois xa nos anos 20, fai moitos anos. Pero bueno, nos anos 80 aquí empezouse a comprar o Boletus pinófilus con fines de exportación a Italia, non? Empezou o mercado en Italia, agora vai a moitos sitios, non? Bueno, en aquel momento, a produto das repoboacións masivas do monocultivo masivo do Patrimonio Forestal Nacional que se fixera nos anos 60, a nosa comarca tiña miles de hectáreas de piñeiro adulto producindo boletus que hasta aquel momento non había un aproveitamento, a xente non nos collía para comer, non? Entón, cando se empezou a comercializar con el, pois era prácticamente unha mina, non? Bueno, a evolución desta especie na comarca, pois cualquier persona que sea dun sitio donde se aproveitaron desas setas, a evolución desde os anos 80, 90 hasta a actualidad, podeche decir que dos kilos que se recollían, que prácticamente non había que buscalos, o que hai hoxe en día de produción, disminuiu o mellor un 80, un 70%. E isto é por la sobrerecolecta de boletus. Exacto, porque o boletus é un fungo que está moi estudiado e que responde moi mal a sobreexplotación. Primeiro, porque o micelio é moi pouco agresivo. Vamos a entender que un micelio, é dicir, o corpo do fungo que vive debaixo da terra durante todo o ano, un micelio de boletus pois ten unha vida limitada. Imagínate, 7, 8 anos que vive nun sitio, non? Sí. Bueno, neses 8 anos, el vai a facer 4 ou 5 producións de setas para dispersar as súas esporas, non? Bueno, se nós durante eses 5 anos temos sobreexplotación e recolectamos todas as setas que el produce antes de que liberen as esporas, ese micelio vai a morrer sin deixar descendencia. Exactamente. E se iso o facemos todos, en todos os pinares e en todos os sitios, a probabilidade dese fungo de deixar descendencia é mínima, desa especie, digo, é mínima. E estamos favorecendo a outras especies que por non ser interesantes económicamente, non as recolectamos e soltan esporas
Quiero decir, esto en la comarca, por ejemplo, es algo que está pasando ahora mismo. Sí, En plan, que xa pasou. ya pasó. Xa pasou. El boletus ahora se encuentra menos por culpa de Moito su menos, sobrerecolecta. moito menos, por sobreexplotación e por falta de ordenación. Porque ese mismo aproveitamento, si se fai dunha maneira máis racional, non significa deixar de aproveitarse dun recurso que temos aí e que hai que aproveitalo, non? Non significa aproveitalo dunha maneira organizada. E eu poría un símil que pode entender todo o mundo, e é o símil do marisqueo. Vale, cando fai moitos anos, a xente que é máis maior acórdase de que ibas á praia e levabas un caldeiriño e traías un caldeiro de berberechos. Hoxe en día eso non o pode facer ninguén, vale? E as confradías de mariscadores sementan os tal, sementan pois, os berberechos, as ameixas, ou o que sea, sementan as eles, controlan quen recolle, en que época, que tamaños. Claro. Bueno, eso nas setas non se fai así, sigue recollendo quen quere, cando quere e o que quere, non de tal, e non se controla, non? Moitas veces acoutanse montes e dicese, bueno, prohibido recoller aos que non sean da comunidade de montes, que isto é moi legal, porque é lexítimo, porque a comunidade de montes como propietaria dos terreos é propietaria dos recursos que producen eses terreos. Sí. Pero unha cousa é acoutar o monte para que só recollan os da comunidade de montes, e outra cousa é despois que fai esa xente desa comunidade de montes. Deixan sitios sin recoller todos os anos, controlan diámetros mínimos de recollida, controlan sistemas de recollida. Claro. Sí ou non? Pois ao mellor sí, en moitos casos non. E iso é o que nos afecta. Quer dicir, se nós temos un monte de 1800 hectáreas, dividímolo en 900 cachos, e cada ano deixamos 2 hectáreas onde non entra ninguén, e nesas 2 hectáreas quedan os fungos hasta que pudran e solten as esporas que necesiten, Claro. estaríamos dando un paso favorable. Si non collemos boletus que ainda non abriran o sombreiro, pues, un mínimo de 5 centímetros, imagínate, non collemos os pequeniños, porque ainda que o boletus sea, aquí estáse clasificando ahora entre primeira e segunda, non? Primeira é cando teñen por debaixo do sombreiro o himenio, os tubos, ainda non abriron e son blancos, non? Pero nós agora sabemos que eses tubos blancos xa están soltando esporas. Vale. O que necesita o boletus é ter un tamaño mínimo de sombreiro. Claro. Si nós collemos os pequeniños, pois ese boletus ainda non liberou esporas, non? Entón, se todos nos organizamos un pouquiño, podemos facer un aproveitamento igual de proveitoso, pero que sea sostible, que é o que non está sendo hoxe en día. Es cierto que esto es algo que además se habla mucho, que por la contaminación que puede haber actualmente en la tierra, ¿no? Aquí mismo en la comarca, puedan aparecer tipos de hongos que se parezcan tanto al boletus como al cogordón, pero que sean más venenosos. ¿No? Non ten relación. Pero hai máis casos de envenenamiento, ¿no? Tamén por recogida, que supuestamente son cogordones. Sí, aí temos que falar de varias cousas. O caso concreto do cogordón que tú dices é a Macrolepiota procera, bueno, que en realidad aquí probablemente é a seta máis popular da comarca, non? Claro. Cando non se collían boletus, non se collía... Vamos por cogordones. Os roquiños e os cogordóns ou patamelas, como lle queiras chamar, era a seta... Además era un momento guai con tus amigos, todo. Sí, conocida da comarca. Bueno, Sí. A Macrolepiota, vamos a decir Macrolepiota porque en realidad o que nos estamos collendo como cogordón son 4 ou 5 especies. Hai a Macrolepiota procera, Macrolepiota racodes, Macrolepiota mastoidea, Macrolepiota... bueno... Macrolepiotas, vale. Son comestibles, tal. Pero, si tú ahora miras unha guía de setas, normalmente poñenchas as 8 especies para iniciarse no mundo das setas. Nunca sale a Macrolepiota procera, porque non é unha seta segura, é unha seta que ten confusións. E con setas moi venenosas. Por exemplo, se eu vou a buscar un boletus edulis e me confundo, a non ser que me confunda, é dicir, en vez de poros, colla unha con láminas, é dicir, que vaya algo totalmente contrario, non? Claro. Pero se vou mínimamente a un boletus edulis, teño un marxe de confusión bastante amplio, porque a maioría dos boletus que temos aquí, pois pode haber algún que sea gelatinoso, que teña mal sabor, pero non hai un perigo real de intoxicación. A Macrolepiota procera
ten unha confusión cas lepiotas, non macrolepiotas. Vale? Que nin siquiera ahora se chaman macrolepiotas, porque é que a micoloxía é moi complicada, está cambiando continuamente, moitos nomes, hai sinonimias, hai varias corrientes, bueno... Ya estoy viendo que además en tu cabeza tienes todos los nombres. Vámonos a entender ahora como macrolepiotas, vale? Pois as macrolepiotas teñen confusión cas lepiotas, vale? As lepiotas son prácticamente unha seta igual que a macrolepiota, pero en miniatura. Vale. Máis pequena, máis pequena, pero se tú ves unha foto nunha guía e non aprecias o tamaño, non te fixas no tamaño, pois tería o mismo, tería o anel, tería láminas, ten o sombriro igualiño, cas mismas escamas que ten Parece tal cual, non? Parece tal cual, pero moi pequeniña. Bueno, pois hai certas especies de lepiotas, como lepiotas, hai un montón, Bruno incarnata, un montón de lepiotas. Bueno, pois hai algunha destas lepiotas que ten compostos tóxicos casi mortales, como a faloidina, que é o composto este que ten a manita faloides, que é considerada a seta máis mortal que temos en Galicia, non no noso entorno. É moi abundante na nosa zona a faloides, vale. E además é como moi llamativa, non? No, a faloides... Vale. É verdosa... Me la confundo con a manita muscaria, creo. Sí, bueno, a muscaria non sería tan peligrosa como a faloides. A faloides e a panterinas serían das máis peligrosas, vale. Bueno, a faloides é a que produce o maior índice de mortes, porque aparte, bueno, eso xa o falaremos máis adiante, cuanto máis venenosa sea unha seta, máis período de incubación ten. É dicir, tú ingírela, non, cómela, e sínteste genial, sales da comida, perfecto, vaste para casa, cenas, tal, o día estás incubando, ten un período de incubación. Durante quanto tempo podes estar incubando? Pois ao mellor 2 días, 24, 48 horas podes estar incubando, e cando empezas a notar os síntomas, quizás xa é demasiado tarde para... Os síntomas son mareos, náuseas... Sí, empezas náuseas, sensación xa de intoxicación, tal, pois tes xa o fígado... Bastante tocado. Sí, ao mellor necesitas xa trasplante de fígado ou xa non te podes salvar. Eso nunha intoxicación de faloides mortal, non? Sí. As setas que son, digamos, tóxicas pero indigestas, pois comería a la hora e vomitarías ao rato ou... Te encontrarías un pouco mal, pero ao final te recuperas. Exacto, porque o teu organismo, digamos que combate esa intoxicación, expúlsala de alguna maneira e tal, pero as setas de período de incubación largo pois son as tal. Pois este sería o caso destas lepiotas que se parecen a... Entonces, en anos que hai moitísimas macrolepiotas, porque a macrolepiota é saprófita, non depende de asociarse como isto que falábamos antes das micorrizas, de especies que se asocian a árboles, non. Esta non, esta aliméntase directamente de materia orgánica que está en descomposición no chao, non? Tal. Entonces, bueno, pois anos que hai un montón que hai precipitacións e que hai temperaturas que non veñen axeadas pronto ou tal, pois aparece masivamente, non? Bueno, pois son os anos que tamén máis salen as lepiotas, as que se lle parecen pero son venenosas. Entonces hai moitísima abundancia e moitas veces salen xuntas porque salen nos mesmos sitios. Entonces vas recollendo afeito os roquiños cerrados, se hai un moi pequeniño pero que che parece igual que os outros, mételo no medio. Intoxicación. Madre mía. Claro, que a lo mejor puedes estar en una comida y que toda la gente de la mesa no le pasó nada, pero como a ti te tocó... Tocouche a ti o malo. Te tocó el malo. Sí, pero bueno, non é moi habitual, xa ves que a comarca recolle masivamente macrolepiotas e non temos unha incidencia de intoxicacións por setas excesivamente alta. Pasa algunha vez, pero non é bueno, algo sí queda un poco la sensación de que quizás estuvo pasando más estos últimos tiempos que antes, pero a lo mejor es una coincidencia, quiero decir, non tiene por qué... Bueno, porque, sabes que pasa? Nos vimos dunha tradición de moi pouca afición en Galicia, en xeral, refírome, non somos unha cultura micófila, como é Cataluña, por exemplo, ou País Vasco, non? Pero que é unha tierra con unha micología... É unha terra con moitísima variedade de setas, pero non con excesiva tradición. E dentro de Galicia, curiosamente, a nosa comarca probablemente sea a máis arraigo ten a recollida de setas, porque nin siquiera o roquiño ou o cogordón, non, a patamela, sales da nosa comarca, vaste hacia Lugo ou vaste a moitas, bueno, incluso moitas comarcas dentro da provincia de Ourense e xa non a recollían. Ahora sí que se empeza, porque ahora está de moda, ahora a micoloxía está moi de moda, non? Polos grandes restaurantes. Hoxe vía eu curiosamente
Berasategui, a Martín Berasategui, o cociñeiro famoso, pois ensalzando o poder do cantarelus, tanto na gastronomía, que era unha das setas que falábamos antes, que ten, parte de ser comestible, moi interesante, é unha seta moi boa para o sistema inmunolóxico, e incluso... E la podemos encontrar por aquí? Moito, moito. É unha seta que en Carballeira sale moito, e que non ten moi pouca confusión, é unha das setas que eu me gusta moito ensinarlle a xente cando facemos os paseos micolóxicos e tal, porque é unha seta moi boa e moi fácil de recoñecer. E que outros tipos de setas podemos encontrar por aquí? O sea, hai setas con algún carácter que sea anticancerígeno, por ejemplo? Sí. Sí, bueno, eso sempre en estudios. Eu xa che digo que intento me manter ao día, eu non son experto, non son oncólogo, non teño formación médica, pero bueno, por exemplo, unha das setas que se está ahora investigando moitísimo polos poderes antitumorales, non? É a Ganoderma lucidum, que a seta, chamanlle seta pipa. Esa seta está presente na nosa comarca, salen... Tiene forma de pipa. Ten forma de pipa, sí, sale en zonas de Carballeira, non é comestible por sí mesma, porque é destas setas que lignifican, é dicir que unha vez que salen son duras como madeira, non? Son... moi sólidas, moi duras. Moi duras, sí, non seres capaz de comela porque xa non eres capaz nin de masticala, non? Claro. Pero ten estas propiedades que están sendo investigadas e con moito éxito. Temos un montón de setas que teñen poderes medicinales. Non sempre as setas que se utilizan polas súas propiedades medicinales son despois setas comestibles, como este caso, por exemplo, moitas veces por propiedades. É que agora... moitas veces, cando facemos esta divulgación, non, e facemos conferencias e todo eso, pois todo o mundo se fai a idea de que hai dos grupos grandes entre as setas, non? As comestibles e as venenosas. Non é así. Vou a dicir números un pouco a lo bruto, non? Vou dicir uns números así que non son exactos, pero imaginadevos que ora temos aproximadamente 2000 especies distintas de setas, de cogumelos, non de fungos hai moitísimos máis, non? Pero en Galicia, 2000 especies de fungos produtores de cogumelos, vale? Destas teremos sobre 35 ou 40 que son interesantes gastronómicamente, é dicir, que son comestibles e teñen unhas propiedades organolépticas que as fan interesantes para a gastronomía, non? Porque son ricas, porque teñen unha textura agradable, porque teñen uns aromas interesantes, vale? Bueno, e despois temos, de outra banda, temos sobre 20-25 que son tóxicas peligrosas. Vale. 40, 20 e 2000. É dicir, polo medio, teríamos 1900 e pico especies que están aí. Vale, que non son tóxicas, o sea, non son venenosas, non son comestibles, están cumplindo a súa función no ecosistema e non teñen interés, non? Pero seguramente teñen un montón de interés, pois como micorrizas para os fungos están aí en simbiosis cas plantas, facendo a súa función do ecosistema, pois descompoñendo materia orgánica que hai no ecosistema. Unhas cousas que, bueno, que tú xa o falaches, pero non o dixemos antes. Absorben metales pesados do ambiente, fíxanos e limpian o aire. Bueno, pois as funcións que cumplen son moitísimas e están aí. Simplemente porque non nos interesen para comer non significa que teñamos que ir polo monte pisando. Non, hai que aprender a movernos na natureza con respeto. Obviamente, sí. ¿Cuál dirías que es la seta más llamativa que se puede encontrar por aquí? Bueno, hai gustos, para eso gustos. Estéticamente, para min, a que máis me gustou ver, porque aparte é unha seta moi rara, é un género que só ten unha especie en todo o mundo, que hai na nosa comarca, que é o Rhodotus palmatum, non? Que é unha seta espectacular, non é interesante como comestible, pero anímovos a que a busquendes en internet, porque estéticamente é unha seta en inglés, a traducción do seu nome en inglés sería melocotón arrugado, non? Melocotón arrugado. Sí, porque ten esas cores salmón, aterciopelado dun melocotón, cun brillo especial e cun os tonos en blanco. Bueno, foi unha seta que
que utilizou varias empresas de zapatillas, fai uns anos, utilizáronas para esa textura que ten como de hexágonos blancos sobre un fondo salmón, sí, para que Nike había sacado unhas zapatillas que foron moi populares, pois e se basou en esta seta. Inspiráronse nesa seta tal, e é espectacular. Nos vímola 2 veces en paseos micolóxicos que fixemos, cando fixemos xornadas aquí, e é unha seta espectacular. Outra tamén que temos na comarca espectacular, que lle está entre as 10 especies máis raras da península, é o Clatus, que é unha especie de balón 3D que sale oco por dentro, así formando hexágonos dun color púrpura, tamén bueno, témola na comarca, tamén espectacular, preciosa. Bueno, temos setas incluso destas con colores fosforescentes, non? Destas que teñen incluso bioluminiscencia, que son especies pequeniñas destes géneros como micena. Non sabía que había setas luminiscentes aquí. Pois sí, témolas. De todos os xeitos, bueno, xa vos digo que non vos ilusionendes, non é isto de que vas polo monte de noite e ves como unha luz no... No, isto, a bioluminiscencia é moi sutil, e eso fotógrafos con ciertas lentes ou tal sacan esas fotos así e tal, pero bueno, é algo moi pouco aparente a simple vista, non é tan espectacular como se ven nas fotos, pero témolas. Bueno, temos... Un ecosistema moi variado de maravillas, tenemos maravillas. Vale, quiero preguntarte ahora, ¿qué es la teoría del mono dopado? É unha teoría moi interesante que a min encántame, pero que está actualmente rebatida, non? É unha teoría de un filósofo inglés que bueno, el sacou, bueno, un filósofo, un investigador, un científico de renome. El fixo a súa teoría e que dice que o xénero Homo, non, Homo erectus, Homo... Exacto, foi evoluindo as distintas especies do xénero Homo, non? E hai un momento no que o xénero Homo pasa de ser un simio, é dicir, de ser un animal, a ter o seu carácter de humano, non? E el cifra ese salto evolutivo na adquisición da autoconsciencia e na capacidade do pensamento trascendente ou simbólico. É dicir, cando tú eres un animal, pois pensas nas funcións básicas, non? Reproducirte, alimentarte, sobrevivir, non? Bueno, cando xa empezas a pensar en, eu que sei... Razonadamente, con conciencia... En deuses, en cousas que non tes a simple vista, eres capaz de describir emocións, eres capaz de transmitir conceptos que non se están vendo neste momento, non? Ou representalos, ou simplemente imaginalos, non? Pois xa non eres un animal. Bueno, pois este científico dalle esta orixe a este salto evolutivo mental na ingesta de fungos alucinóxenos destes simios. Por eso é o simio dopado, non? Que se chama realmente en inglés de Stoned Ape Theory, que es el mono colocado. El mono colocado. El mono drogado, ¿no? A traducción sería el mono drogado, ¿no? Claro, o sea, se podría decir que las setas alucinógenas le abrieron la mente a los monos para que evolucionasen al Homo sapiens. Exacto. Estes, bueno, pues non sei en que etapa de evolución de que Homo, pues empezarían a alimentarse de setas do xénero Psilocybes. Entonces bueno, pues, os efectos psicotrópicos ou enteoxénicos das psilocibes pues, faríanlle unha expansión da conciencia, o que se chama unha neuroxénesis, non? Pois sinapsis novas que se crean no cerebro, non? Que as sinapsis son as conexións entre neuronas, non? Pois establecense... Como con el DMT e con todas estas moléculas. Pois empezan a aparecer esas conexións, esas sinapsis, esas tal, expándese o cerebro e entonces ese simio empeza a pensar de outra maneira ao largo de, por supuesto, de moitos miles de anos, non? De tal, e dan o salto o que nós somos agora, non? Pero bueno, xa... Somos lo que somos por las setas alucinógenas. Sí, xa, según a teoría, porque xa dicimos que esa teoría... Está moi rebatida ya. Sí, foi moi criticada, e hai moitísimas teorías que a rebaten. Bueno, pero hablando de los hongos psilocibes, sí que hay una teoría que sí que demuestra que la microdosificación de la psilocibina
ayuda a estimular los efectos cognitivos en el cerebro e incluso ayuda a tu estado emocional. Microdosificación diaria, dicen. Sí, eso non é unha teoría, eso xa son estudios demostrados. O sea, está refutado, isto é real. Sí, non está refutado, ao contrario, eso está demostrado. Quer dicir, na Universidade de California sí que teñen esa línea de investigación de utilizar eses compostos a eses xéneros de setas que non están presentes aquí na nosa comarca. Aquí en comarca non hai hongos alucinógenos. Sí. Hai hongos alucinógenos? Sí, si queres falamos deso despois. Vale. Pero quer dicir, esas setas que aqueles están investigando teñen digamos, unhas concentracións e tal, son setas que se dan en México e en outros sitios, vaya, a Psilocybe cubensis ou outra, a Psilocybes mexicanas, vale. Sí. Bueno, pues esas teñen psilocibina, que despois eso o ingerila convírtese en psilocina, non? Bueno, pois eses compostos sí que está demostrado que teñen un efecto moi positivo e estánse utilizando en terapias contra a depresión ou tal, pero por suposto en terapia, quero dicir, cun especialista, con control das dosis, con tal, e sí que se están utilizando xa profesionalmente, quero dicir, que estánse utilizando xa e teñen eses efectos que tú dices, sí, de amplíanche a percepción. Por exemplo, estánse utilizando con moito éxito, o último artigo que vin eu era en terapias de axuda a xente que está con enfermedades terminales, non? Xente que xa está cun nivel de enfermedade que xa, digamos, que está en paliativos, exacto. Pois administras esas dosis, consiguen esa xente adquirir unhas percepcións do seu problema e tal, que lle axudan a sobrelevarlo mellor. Moito mellor. Sí, porque, bueno, sí que é cierto que te da unha percepción máis positiva de lo que es el mundo e que es la vida, ¿no? Sí. O sea, a lo mejor sí que sentimos, a veces con los psicodélicos, que una neurogénesis general, pero con todo, ¿no? Te sientes como máis conectado, te sientes como sí, bueno, eu teño que reconocer que nunca tuve a afición nin a necesidade. Nunca has probado un psicodélico? Non, sempre falo sobre cousas que leo e tal, eu estou moi aberto a todo o que a medicina natural e tal, creo que todo o que necesitamos para curarnos está na natureza, non? No, e se existes por algo, e se existe por algo, e bueno, podríamos falar moitísimo de hecho, yo creo que incluso la psilocibina a lo mejor es un efecto de defensa que tiene el hongo, pero que a nosotros nos produce ese efecto. Sí, bueno, non sei, os fungos sí que producen un montón de compostos que os protexen de un montón de patóxenos que teñen eles. Non sei se a produción de psilocibina é unha protección do fungo contra herbívoros ou contra animales que se vayan a alimentar del ou non, ou se a produce por outras razóns, non sei, pero sí que é certo que a tradición, quero dicir, a tradición de consumo de fungos como plantas máxicas ou enteóxenos, non? Que eso está asociado á cultura humana desde tiempos inmemoriales. Probablemente podamos decir que os fungos foron os primeiros enteóxenos que usou o ser humano antes de descubrir as fermentacións. Despois hubo moitas culturas que descubriron despois a fermentación, non? Entonces foron capaces de producir alcohol ou producir outro tipo de sustancias, non? Pero hai un montón de bibliografía que poden ler desde os Vedas, non, as antiguas culturas da India, non? Pois xa aparecen un montón de esculturas de fungos alucinóxenos, non? E sempre ligados á morte. Por exemplo, eso podendelo ver cualquiera en internet, tumbas en forma de setas, non? Pero de seta, non que o mellor aquí podemos pensar nunha mámoa, non? Nun dolmen ou tal, que podese parecer unha seta, ou non. Pero estas son setas, e son tumbas en forma de seta. Entón, esa ligación, concretamente a Manita muscaria, como entoxénico, como planta máxica, esa ligación á morte, non sei se por que eles buscaban a conexión nesa tal co alén, non, co tal, ou por que, pero sí que había esa conexión de tal, e está documentado, e está moi relacionado
por certos autores, isto sí que non é algo demostrado, co soma, non? Nos textos védicos aparece sempre referencias ao soma, non? O soma era, pois, como, digamos, o que les falaban que utilizaban para ponerse en contacto con outras realidades, non? Bueno, pois a identificación do soma ca manita muscaria está en moitísimos autores, non? Despois, sí que podemos ligar a manita muscaria na cultura europea en povos que polas súas condicións non chegaron nunca a descubrir a fermentación ou non tiñan nada que fermentar, por exemplo, en Siberia, tal, pois o chamanismo en Siberia seguiu utilizando a manita muscaria hasta tempos históricos, eso está documentado pois inda hoxe en día, non? En Suecia, en Escandinavia, pois no ano 800, no ano 1200, inda está en textos de como utilizaban os chamás a manita muscaria para tal. Probablemente que en Galicia se usara, pero moi atrás, e despois, se queres, digo xa razóns polo que en Galicia se usou moi atrás. Bueno, porque apareceron outras cousas, viño, outras alternativas máis seguras e ao mellor é máis abundantes ao largo de todo o ano. Claro. Pero tamén porque temos que entender que en Galicia a revolución agraria galega foi impresionante. Nós agora non nos damos conta, pero probablemente no século XVI, XVII en Galicia acadouse un desenvolvemento agrícola que foi, non quero exagerar, pero o culmen a nivel europeo, non? É dicir, as producións agrarias que se deron, entonces hubo unha explosión demográfica moi grande, requeríronse moitísimas terras, hubo unhas producións moi grandes, hubo un desenvolvemento moi, bueno, pues, no seu momento a Catedral de Santiago pois era o edificio máis grande no seu tempo en Europa, pois iso non aparece de la nada, non aparece dese desenvolvemento industrial, o sea, agrario enorme que hubo. Bueno, eso requiriu eliminar os bosques. O eliminar os bosques, todas as especies que eran micorrícicas, que necesitaban asociarse a carballos ou tal, pois desapareceron do ámbito vital da maioría da xente, non? Entonces, pois hubo seguramente xente que viviu neses séculos onde estaba todo aproveitado. Nos agora temos un montón de bosques de carballeiras que están sobre campos de cultivo en abandono, non son bosques primixenios, non? Pois esa xente que viviu nesa época onde todo estaba cultivado, pois hubo xente que ao mellor ao largo da toda a súa vida non viu un boletus. Claro. Ou non viu unha manita, porque non había as árbores donde esas setas se puderan asociar e puderan vivir. Pero, en cambio, viron roquiños, porque son saprófitas, e viron cacabinas, vale, que son saprófitas. Entón, seguironas aproveitando. Claro. Por que en Galicia deixouse de tal? Pois esa pode ser unha explicación. Claro, por un encuentro con unas sustancias más seguras, ¿no? Que a lo mejor no te provocan... Bueno, que es más fácil de utilizar. Sí, é maior disponibilidade, porque se tú ahora tes viñas, fas viño todo o ano, almacenado. Se tú recurres a muscaria, pois, primeiro, está menos disponible, non? Tela que buscar, non a podes cultivar, non é como as uvas, non podes cultivar onde tú queiras, tela que secar e non accedes a tanta. De feito, bueno, non sei se procede, contaríache unha anécdota ahora de o uso da manita muscaria como enteoxénico está moi ligado ao consumo da orina humana, non? Que? Sí, é curioso. Pero o alcaloide, que é a muscarina, non? Que é o muscinol, que produce os efectos psicotrópicos da manita muscaria, eso os riles non o desintegran. Tú expúlsalo pola orina. Entonces, unha persona que se beba a orina do que ingereu a muscaria tería os mesmos efectos que o meu originariamente coloca. Bueno, entonces eso era unha práctica habitual que se facía. Hai autores que o dicen que era por nivel económico, é dicir, os ricos terían acceso a propia seta, a muscaria, e os pobres terían que beber a orina, e outros... Pero esto es real? Sí, e outros autores dicen que non, que simplemente que era unha experiencia colectiva na cual o chamán ou tal ingería a seta originalmente e despois o resto da comunidade bebían a orina do chamán
experimentaban os mismos efectos que estaba experimentando. Isto, quero dicir, non é algo, é unha anécdota que ahora nos parece moi curioso, non? Moi curioso, super. Pero hai que entender o mundo, non este mundo individualizado no que vivimos ahora, non? Sino como no colectivo mundo antes. da comunidade, non? No Claro, cual, dirías que este tipo de enteógenos ayudaba al efecto comunitario colectivista, ¿no? Por eso lo estaba consumiendo. Claro. O trance chamánico e todo Claro. eso, pois é un elemento agregador da comunidade. Isto xa entramos un pouco no campo da antropoloxía, que a min gustame moito e tal, pero non son antropólogo. Sí. Vale, ¿qué opinas, por ejemplo, del uso recreativo que pueden tener algunos hongos psicodélicos? Pois respeto yo totalmente. De hecho, hay lugares como en Holanda que es legal, ¿no? Sí, Algunos hongos mexicanos. Sí, eso non o dixen que antes, se consideran pero como setas de la risa, ¿no? sí, non o comentei antes, a psilocibes é unha seta que en algúns países está, a psilocibina, non? Está declarada como sustancia prohibida, non? Está noutros sitios é legal. Eu respeto que a xente que o quere utilizar como método recreativo, non? Ou como viaxe mental ou espiritual ou que o faga. Eu penso que se poden chegar aos mesmos estados de conciencia sin necesidade dese tipo de ferramentas, que podes chegar a través da meditación ou a través de outro tipo de cousas, de tal, pero o que o queira utilizar, eu o que recomendo a todo o mundo é que antes deso se asesore moi ben, que sepa o que está utilizando e que o faga con seguridade e sobre todo que non caigan nunca en adiccións. Quero dicir, tú pode che gustar moito algo, pero cando esa cousa te controla a ti en vez de tú controlar a ela, pois xa non é algo sano, non? Entonces, pois nada máis. Bueno, de hecho no, o sea, creo que los psicodélicos es de las pocas sustancias que no producen un efecto adictivo, pero bueno, sí que es cierto que el propio efecto que te da, si se consume con mucha regularidad, obviamente te cambia. Sí, a psilocibes sí que ten esa, digamos, boa fama, non, entre comillas, de tal. A muscaria sí que eu non lle recomendaría a xente que o utilizara como recreativo, inda que temos unha tradición europea, porque probablemente era a planta de poder máis a disposición de, bueno, estamos falando de épocas moi atrás, non? Antes de Cristo. Antes de que as civilizacións descubriran pois a vinificación, produción de alcoholes, a destilación e todas esas cousas, bueno, pois o que tiña máis a mão era a muscaria para producir eses estados alterados de conciencia, ¿no? O sea, fue la primera sustancia que producía un efecto alterado de conciencia en la humanidad, ¿no? Digamos. Sí, probablemente. En certos sitios, non digo en América non, porque xa tiñan as psilocibes en outros sitios, pero a nivel europeo probablemente sí que fora a primeira. Hai outras raíces, hai outras cousas, non? Pero bueno, o da muscaria está bastante digamos, hai un acordo bastante grande en que foi das primeiras sustancias que se utilizaron. A manita muscaria, o síndrome que produce, que ten eses efectos, non, psicotrópicos e tal, alteracións da conciencia. De feito, hai unha tesis doctoral moi interesante que precisamente, bueno, escribiu un amigo meu, un investigador da Universidade de Barcelona que colaborou comigo nun proxecto que tuvemos de micorrización forzada de boletus ensoutos e tal, que fixéramos fai moitos anos con fondos europeos. Bueno, este escribiu a súa tesis doctoral sobre a influencia da manita muscaria na mitoloxía centroeuropea, non? Entonces, como os efectos da manita muscaria na toxicidade e tal, bueno, pois un dos efectos é o cambio de percepción de tamaño, non? Entón, a aparición de enanos, de xigantes na mitoloxía, de tal, pois como estaba influenciado, el facía un pouquiño a súa tesis, non? De como influían eses... Sí, pero ten sentido, claro. Hai que comentar que os efectos da muscaria, aparte de ter eso, ten outros efectos. Cualquera persona que lea, bueno, pues vómitos, que poden chegar a incluso a ser peligroso. É dicir, non é unha cousa además es unha seta moi llamativa, ¿no? Es como, bueno, como la de Mario Bros, de hecho, que é roja con las pulpitas blancas. É imposible confundirse dela, non? Bueno, sí que ten unha confusión, se non nos fixamos ben, hai unha amanita que é comestible, moi apreciada, que é a amanita cesárea, que tamén a temos na comarca, non é moi habitual, pero témola na comarca. A amanita muscaria
ten un problema, que tanto as pintiñas blancas, que son os restos do involucro, as amanitas cando nacen como nun ovo blanco, non? É un ovo, e despois ese ovo vaise rompendo, parte da tea que recubre ese ovo quédase adherida ao sombreiro no caso da muscaria, é o que forma as pintiñas blancas, non? Pois eso, en épocas de moitísima precipitación, lávase. Claro. Lávanse as pintas blancas, e o color vermello intenso tamén é hidrosoluble, os pigmentos. Entonces, con moita precipitación, pódese quedar naranxa, non? Entonces, por arriba, polo sombreiro, naranxa sin pintas, pode parecer a manita cesárea. Se despois damos volta a seta, vemos as láminas blancas, sabemos que non é a cesárea ten láminas EP dun color amarelo intenso, non? Nunca blanco, pero podríase dar esa confusión, é dicir, podría haber xente que chegara a confundir unha muscaria con unha cesárea. Pero, conocendo a muscaria, sabendo como é e tal, non a recomendo como para uso recreativo. No, claro. Vale, ahora, cambiamos. ¿Cómo estamos de tiempo? ¿Cuánto tiempo llevamos? 1 hora y 5. 1 hora y 5, vale. Alárgome moito. Cambiamos un momento. Despois cortan de vos o que sea pesado. Vale. Champiñones. Sí. Mundo totalmente aparte que los hongos. O xénero Agaricus. Género Agaricus. Ok, Sí. champiñones. ¿Qué es un champiñón y qué se diferencia con un hongo? No. Vamos a ver, o champiñón é un cogumelo, é un corpo de frutificación dun fungo. Vale, ok. Non se diferencia en O nada. sea, vale. O champiñón ten tres cousas. Vamos a dicir champiñón, o nome galego deles é cacabina. Vale? Cacabina, vale. Teríamos que chamarlle cacabinas se falamos en galego, champiñón en castelán, Agaricus en latín. Hai un montón de especies. O Agaricus bisporum, unha especie concreta, que é o champiñón blanco este que temos nos supermercados, Sí. é a seta máis cultivada a nivel mundial, vale? Sí. En toneladas ao ano é a seta máis comercializada e máis cultivada. Por que? Descubriuse como cultivala en sitios de Europa, en Francia probablemente, en certas covas e minas abandonadas, descubriron que como é unha seta saprófita, pois collendo micelio do fungo onde o encontraban e depositándoio nunhas determinadas condicións de humedade de tal, con falta de luz, eran capaces de producilo. Vale. Que pasou? Na Primeira Guerra Mundial, esas comarcas foron asoladas polas batallas, non? Hubo ali guerras, trincheras, bombardeos, non podían cultivar nada, pero os champiñóns, como se podían cultivar dentro de minas e dentro de covas, salvábanse deses. Entonces, esa xente recurriu ao cultivo do champiñón masivamente para poderse alimentar naqueles anos tan malos, non? Cando acabou a Primeira Guerra Mundial, tiñan un excedente grandísimo de champiñóns porque dedicaron moitísimos tal, empezaron a comercializar e fíxose a primeira seta comestible comercializada. A beber un tragueño. Claro. O sea que fue desde entonces, ahí. Entonces masificouse o cultivo do champiñón, vale. A día de hoxe, pois, prácticamente é a seta máis popular gastronómicamente, non? Que vas ao supermercado, champiños en lata, en láminas, fresco, encontras tal. Bueno, empezáronse a cultivar outras especies de champiñóns, de Agaricus, non? Sí. Nós temos un montón de especies silvestres de Agaricus. Non son moi recomendables tampouco para iniciarse, porque son especies que teñen confusións, pero moitas veces nos mesmos prados que salen os roquiños ou tal, pois están as cacabinas, e son moi grandes, blancas, hai que mirar sempre que as láminas non sean blancas, sempre teñen que ter unha cor rosa ou marrón, un cheiro agradable, e que non a carne inmutable, que ante o rozamento ou a fricción que non cambie de cor, porque temos o Agaricus xantoderma, que é outro Agaricus, pero que cando rozamos intensamente co dedo no pé ou no sombreiro, cambia color a amarelo. Entonces, bueno, aparte ten un cheiro un pouco desagradable, un pouco así químico, a produto químico e tal. Ese é un Agaricus que xa non sería comestible. Pero despois o Agaricus ten moita probabilidade de confusión con amanitas tóxicas, con especies de amanitas blancas e tal, que poderíamos confundilo. Pero, bueno, se o conocemos, é unha seta comestible comestible de calidad, non? O Agaricus, o silvestris, bueno, hai un montón de Hai actualmente Agaricus vos. champiñones que se vendan en los supermercados, por ejemplo, que puedan ser perjudiciales para la salud del humano? Bueno, hai unha polémica ahora co portobelo, que seguramente que me preguntas por eso. Sí. Bueno, hai dúas polémicas. Unha
todos os agáricos, pero non só os agáricos, un montón de especies de setas, teñen esa capacidade que che contei antes de fixar contaminantes atmosféricos na propia seta, non? De mantenerlo aí. Sí, de mantelo. E os agáricos, e outras setas tamén, fixan metais pesados que están na atmosfera. Entonces, nós, cando recolectamos setas que están á beira de estradas, tú xa sabes que pola combustión dos motores pues, hai un montón de emisións que ahora mídense, de feito, e clasifícanse os vehículos por la emisión que teñan, non? Os eléctricos non emiten nada, pero os de combustibles fósiles, pues, hai unha serie de compostos, pues, e moitos deles son metales pesados. Claro. Entonces, esas setas que están á beira das estradas, pues, fixarían, non? Ali. Entonces, unha das precaucións que temos que ter, pois fixarnos na cor da lámina. Cuanto máis oscura sea a lámina, peor. E cando os champiñóns se poñen negros, bueno, pois isto mismo pasalle aos cultivados, non de tal. Entonces hai esa polémica que dice que moitas veces os champiñóns de cultivo, pero eu vouche dicir unha cousa, eu fun a visitar granxas de setas e granxas de champiñóns, e aí teñen iba a decir unha manía, pero teño unha obsesión real pola seguridade. Tú cando entras ali tes que poñer unhos sobre os zapatos, unhas bolsiñas de plástico, un sombreiro, cambiarte, pasas por tal, porque un dos problemas grandes que teñen é a entrada de esporas non deseadas, as esporas dos fungos están en todo momento no aire, tal, contaminan os substratos, perden produción e tal. Entonces, é moi improbable que os champiñóns de cultivo pois teñan tal, aparte teñen uns controles sanitarios. Bueno, ahora, ben, outro problema que é o de máis actualidade hoxe en día, concretamente co champiñón portobelo. Bueno, tú xa sabes que hoxe en día no mundo hai unha serie de personas, moitos deles influencers, con moita capacidade de discurso, pois que propagan cousas que moitas veces non son certas, ou son certas parcialmente, non? Sí. Bueno, pois unha destas personas é, digamos, un radiopredicador estadounidense, destes que están ahora de moda, non? Que teñen cadenas de radio, están un pouco ocultos nas montañas e desde ali emiten mensaxes un pouco apocalípticos ou ese tipo de cosas. Conspiranoicos, tal. Vale. Xusto. Dixaches a palabra, conspiranoicos. Vale. Pois un destes radiooperadores ou locutores de radio conspiranoicos, pois lanzou unha noticia que con champiñóns portobelo, cunha cantidad de champiñóns portobelo e cun un composto que está presente dentro do champiñón portobelo aislándoio, podíanse fabricar explosivos. ¿Qué? Sí. Bueno, esto é certo. ¿Es cierto? Sí. Bueno, pero vamos a decir, si nos documentamos un pouco, para producir un explosivo que fixera un mínimo daño, habería que gastar $1 millón en champiñóns portobelo, porque o composto está en unhas proporcións tan pequenas dentro do champiñón portobelo, claro, que terías que comprar millóns de kilos de champiñóns portobelo para poder facer unha carga explosiva que tuvera un pouco de peligrosidade, non? É dicir, que tal. Pero bueno, ahora hai nas redes, tú pos champiñón portobelo explosivos e está masificado. Predican el miedo, vamos, sí. E non é real, porque non sería factible realizar... O sea, hai máis miedo que hagan unha bomba de forma común. Con los champiñones no sería portobelo. O sea que los portobelo que consumimos nosotros prácticamente todos os agáricos teñen ese composto de todos, pero o portobelo quizás un pouquiño máis. Un poquito máis. Pero mellor en partes por millón, é dicir que, sabes, que necesitarías tanta cantidad de champiñóns para conseguir o explosivo que non sería factible, non nos conseguirías en todas as granxas que hai de portobelo en Europa, mellor para... Joder, pero sí que es muy interesante eso, ¿no? Porque al final, joder, que se pueden hacer bombas con champiñones es lo último que yo me imaginaba. Vale, Rafa, ahora, para ir acabando, ¿qué necesita saber la gente, la sociedad, yo incluido, de la importancia que tienen los hongos para los ecosistemas de los árboles, de los bosques, para el medio ambiente y para su salud? Y para que no tengan confusiones, pues como es a veces habitual, de envenenamiento y que puede llegar a ser mortal. Bueno, pues eu penso que ao meu parecer, o importante
é ter a información. No momento que a xente ten a información, todos somos adultos, todos temos o criterio suficiente para darnos conta da importancia, desde que sabemos os feitos, non? Coñecemos, cuanto máis coñecemento, máis respeto. Claro. Non? Entonces, si temos as oportunidades, hoxe en día temos todas oportunidades porque afortunadamente temos ferramentas de coñecemento ao alcance de cualquera, non? En internet, en 50.000 sitios. Nos facemos todos os anos aquí na comarca un montón de accións de divulgación da micoloxía, tanto a andaina micolóxica da Vila de Monterrey como distintas andainas micolóxicas en un montón de concellos da comarca, en toda Galicia estamos facendo tal, pues, achegarse un día, iniciarse ou coller un libro, entrar en internet, ver un documental, hai un montón de documentales en cualquier plataforma sobre a importancia dos fungos nos ecosistemas e tampouco pensar que as cousas son únicas nin irrepetibles, quero dicir, toda a natureza ou todo o planeta merece a pena ser conocido, ser conservado e ser respetado, non? Todo o que está aí merece a pena ser respetado. Entonces, cuanto máis nos informemos, cuanto máis nos deamos conta de que formamos parte dun sistema no cual todos estamos interconectados e que cuanto mellor lle vai a natureza, mellor nos vai ir a nós como especie e non ao revés, pois, sabendo eso, non fai falta máis. Sí, señor. Bueno, qué buen final diciendo este discurso. Gracias, Rafa, por venir. Muchas gracias. Gracias a vos pola oportunidade.